Bueno, bos días a todos e a todas que estades hoxe aquí. Como podedes ver, acabamos de proceder a, digamos, a sinatura por parte do ITG do acordo do pliego de condicións particulares para a cesión de naves na cidade das TIC, en concreto a nave 14, para que se poda instalar alí un centro, unhas instalacións correspondentes ao Galaxy Lab que o ITG está desenvolvendo para, digamos, os seus proxectos de investigación en torno á utilización de drones en zonas urbanas, pois tamén de desenvolvemento de cuestións vinculadas á inteligencia artificial. Nós para este, digamos, acordo de cesión é complementario de xa acordos previos de colaboración que establecimos entre o ITG e a Universidade da Coruña, fundamentalmente dous, que é, por un lado, a cátedra que se formalizou entre o ITG e a Universidade da Coruña, e tamén o acordo de desenvolvemento a través xunto co CITIC de ferramentas e plataformas e programas de inteligencia artificial vinculado á utilización de drones. Por lo tanto, creo que con esta, digamos, cesión xa con o pliego de condicións e xa con todas, digamos, os parabéns administrativos, creo que se completa xa unha longa período de colaboración entre o Instituto Tecnolóxico de Galicia e a Universidade da Coruña, en concreto do CITIC, para o desenvolvemento de proxectos conxuntos. E creo que isto vai a reforzar as dúas institucións, tanto o ITG no seu aspecto vinculado ao desenvolvemento dos avións non tripulados, como tamén da Universidade da Coruña en aspectos vinculados á intelixencia, transporte, logística, etcétera, etcétera. Por lo tanto, para nós hoxe é un día importante, tanto para a Universidade da Coruña como tamén para o desenvolvemento do proxecto da cidade das TIC, que, como poden ir vendo, está dando pouco a pouco pasos hacia a consecución do proxecto tal como estaba plantexado desde o principio. E lle dou a palabra a Carlos Calvo, que é o director xeral do ITG, para que diga a súa valoración que considere oportuna. Muy bien, muchas gracias, Julio. Siguiendo las palabras del rector, para el instituto también es un hito, yo creo que es un punto y aparte en la relación universidad y Centro Tecnológico ITG, que viene colaborando, es verdad, en distintas líneas de investigación, pero se abre un nuevo periodo en el que podamos compartir y converger todavía más en el ámbito de la inteligencia artificial aplicada al desarrollo y puesta en manos de la sociedad del uso profesional de este tipo de drones, de este tipo de robótica aplicada a nuestro desarrollo profesional. El despliegue social depende de mucha investigación en tres campos básicos, en lo que es la inteligencia de vuelo, lo que es la inteligencia de misión y lo que es la generación y el desarrollo del concepto de U-Space, que es donde más va a trabajar el centro avanzado situado en Ciudad de las TIC, y representa, a la vez que un punto de llegada de un proceso colaborativo en Universidad ITG, un punto de partida de una nueva dimensión vinculada a su vez a un proyecto en el que el centro que dirijo, manifiesta su total apoyo con esta firma, ¿no? Y poco más, ambas instituciones yo creo que tenemos mucho recorrido por delante, tenemos mucha investigación colaborativa. De acuerdo con las palabras del rector, es un escenario win-win en el que tanto centro como universidad complementarios damos un paso adelante en un ámbito en el que Galicia empieza a situarse como referente internacional del sur de Europa, ¿no? Desarrollamos el concepto de nodo urbano para explotación de estos drones, complementario al nodo costero que el instituto tiene en el norte de Galicia y complementario a su vez del aeródromo de Rozas, los servicios que Xunta de Galicia está promocionando en el norte de Lugo, ¿no? Configurando así como un espacio Galicia de puesta a disposición de las empresas de un escenario para testear tecnología precompetitiva y desarrollar el concepto, como decía antes, de U-Space y de despliegue profesional de drones. Así que, agradecer al rector y a la Universidad de La Coruña su disposición. Y ponerme a la vuestra por si hay alguna pregunta. Yo creo que a corto plazo estamos hablando de entre 10, 15 personas, a largo plazo hablaremos de un escenario de 30 a 40 investigadores full time trabajando allí. Estamos no proceso de creación dun espacio de pruebas dun entorno que envuelve desde la ciudad de las TIC, que envuelve a toda el área metropolitana de La Coruña. Bueno, un escenario complejo de pruebas y de vuelo al amparo de la regulación, ¿no?, a la que estamos con el regulador muy, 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 muy en contacto y muy relacionados. Aquí se juntan dos conceptos. Investigamos para el desarrollo de un Living Lab que pueda ponerse a disposición de la empresa para que ese escenario precompetitivo de su producto sea testeado. Aí, ademais, coincidirán os investigadores do ITG e os investigadores da Universidade da Coruña, que tamén colaborarán en ese, independientemente de que despois, temporalmente, haxa empresas que veñan aquí a utilizar esas instalacións. Por tanto, máis alá do incremento en postos de traballo e en valor engadido que vai a favorecer que outras empresas podan facer desenvolvementos e desarrollos que tamén favorecerá a creación en esas empresas de postos de traballo. Bueno, si me permitís, muy, muy importante, retomando las palabras del rector, la unión en la cadena de construcción de valor del centro de ITG con la universidad y la colaboración en ámbitos de investigación que aceleren el escenario competitivo de Galicia, que es en definitiva de lo que se trata. Eso tamén creo que é unha cousa que debemos de resaltar, non? Que o acaba de comentar o director de ITG, é que o que hoxe poñemos en marcha é unha instalación máis coordinada co todo o desenvolvemento que se está facendo de utilización de vehículos non tripulados, que é unha línea estratégica de Xunta de Galicia. Por tanto, esta instalación é complementaria de outras instalacións xa existentes e, por lo tanto, de programas específicos que temos na nosa comunidade precisamente para o desenvolvemento de avións non tripulados. Por lo tanto, vén a sumar, non vén a complementar o que xa en Galicia tiñamos, para o que decía Carlos, para que Galicia siga sendo un referente na utilización de avións non tripulados en este momento, poñendo a disposición unha instalación que pode, digamos, utilizarse para probar e para desenvolver estos vehículos non tripulados en espacios urbanos. Máis ou menos, cal é a superficie deste edificio? Pois pode andar sobre mil e pico metros cuadrados. Mil e pico metros cuadrados na instalación, digamos, do pabellón, pero despois vai a ter instalacións externas donde se van a realizar as probas e, por lo tanto, realmente prácticamente esas probas se van a poder realizar en espacios pechados ou incluso en todo en torno á fábrica de armas. E infraestructuras de comunicación y control, ¿no? Yo creo que estamos, iba a decir el primer paso, pero no es verdad, es un paso intermedio, casi en última fase, de poner en escena un laboratorio, un centro de excelencia de primer nivel en Europa, ¿no? Complementando lo que hay. De hecho, el Galaxy Lab, que es el nombre que se está manejando, ¿no?, es el acrónimo del laboratorio extendido de Galicia para UAVs, ¿no? Es una suerte de laboratorio en red en el que trabajan de forma coordinada distintas instalaciones. Ben, pois, nada, moitas gracias a todos e a todas por estar hoxe aquí. E, bueno, seguimos con máis cuestións vinculadas á cidade TIC que, como xa comentei outro día, a partir de ahora van a empezar a haber un goteo de cuestións que teñen que ver con o desenvolvemento deste proxecto. Pero, bueno, creo que hoxe incluímos dentro deste proxecto unha instalación, un socio moi representativo e moi importante para o desenvolvemento do proxecto.